Chega o verán e comeza a temporada de especiais da Televisión de Galicia e hoxe viñemos ata a Illa de Arousa para celebrar con eles o Atlantic Fest, así que vide con nós. El año pasado también había un montón de gente. Iso, parece que andas só a facho, colega. La verdad que é un plan genial, o festival está genial, é un festival distinto. Pero sobre todo é a fin de semana de vir a Illa de Arousa, que é moi bonita. Vaya, apeteceme vivilo, é dan sol. Aí a teñen, a Ponte da Illa, toda unha obra de enxeñería que din as lendas que leva unha terra onde os árbitros non querían arbitrar, onde a xente é brava como o mar que bate nas rochas, formando esas praias de area fina e augas cristalinas. Praia de Cabodeiro, Sualaxe, área de secada e así ata 80 calas. Os da illa son che ben traballadores, pero a parrandeiros non lles gaña ninguén. Hoxe, o faro de Punta Cabalo ten pouco traballo e o porto de Xufre agarda en silencio porque hai festa na Illa de Arousa. Comeza o Atlantic Fest. Bueno, pois xa cruzamos os case 2 kilómetros de ponte que unen Vilanova coa illa e agora só nos falta pois coller as acreditacións. Hai 3 filas, a nosa e aquela dali. Acreditacións e invitacións. Pasadio moi ben. Nada. Hasta logo. Agora toca nos anos. Vimos a polas acreditacións. Que necesitas? Tu DNI? O meu xa teño aquí, Cuco dano teu. Mirade que guapos saímos, guapísimos. A chica rise, eu non sei se ri das fotos que temos no DNI, Cuco, ou se ri porque a están grabando na tele. E isto da risa floja, verdad? Eso va a ser lo de la tele. Estas son esas pulseras que despois levamos un mes enteiro, que non acabas de sacar para presumir de que estivestes no Atlantic Fest. Cuco. Esperamos que este año haya bastante gente, le están dando como un rollito nuevo, esperamos que sea algo que llame bastante la atención y que atraiga bastante gente. La isla es un sitio muy pequeño, con poco comercio y de repente que te llegue un festival, hay 2 bares y se llenan, ¿sabes? Entonces yo imagino que encantados, además de que mucha gente conocerá la isla y le encantará y volverá. Pois xa temos todo, agora desfrutar do festival. Chegamos a tempo para vermos unha cantina, non collía unha vara de bambú. Ali estaba a familia toda e levaban roendo hai máis dunha hora. Saúdos apertas, bicos as señoras, esta ronda está paga, que vote por fora. Hola, chicos. Pois vexo moi ocupados co móvil. A quen lle estás mandando WhatsApps? A ver. A nuestro amigo para que venga ya. Eu é a primeira vez que estou alucinando coa de xente que hai na illa hoxe. El año pasado también había un montón de gente. Y este año pues parece que también, que va a estar lleno. Y él es de aquí, de la isla. Ai, pois vamos a falar co da illa, entonces. Contento de ter o festival na casa, Sí, entonces. claro. Pero si flipaste que a xente que había hoxe, mañán, moita máis. A maioría da xente que vexo é de fora, non conozco. De cada 20 personas, conozco a 2. Cuco, mira, vente, aí hai unha cadeira baleira que parece que ten o meu nome, ven. Hola. Boas tardes. De onde sodes? Da Coruña, pero vivimos en Santiago. Mas, bueno, nos acabamos de chegar a fai nada. Mañá é o día forte, supoño que haberá un montón de xente. Estarme grabando, me cago que eu solo moi mal na gallega. Iso, parece que andas só a facho, colega. A Illa de Arousa é un sitio fantástico. Aproveitamos un pouquiño así de música, praia, tomar unhas cañas cos amigos. Eu son daqui, hostia, son da illa. Da xente da illa din que son un pouco bravos. Vos que decides? Han de ser, sí, han de ser. Que va, somos geniales, joder. No, pero cando pillas o punto, son unha xente encantadora, super amable, dan todo, nada, encantadores. E ves, este é o pirata. Aquí todos temos apodo, sabes? Sí. Cale o seu? O meu. Joder, peloto. No, que vai, loco. Lugués, porque miña abuela era de Lugo. Pois si, supoño que os hosteleros da illa estarán contentos con todo este clientela que non ia vir de outra maneira. E que vos parece que vos enchamos a illa de xente esta fin de semana? Está ben, sí, está ben. Que ambiente na máis, que pasen ben Ai, mamá, que non é folluns. Ai, mamá, que has hecho con papá. Sí, muller, sí, música, que haxa que o pasen ben e que non haxa problemas. Un hosteleiro moitos anos. Supongo que este bar, por exemplo, que será un bar tranquilo de bocatas, pois hoxe venderán cervezas a paladas. As chavalas están bonitas, os rapaces
xantar cheguei fino e comín como a un quino veña prósperos na sobremesa. Está ben, nós os que vivimos aquí dicimos que a modo, non? Que con moderación. Pero non, está moi ben, non? Está moi ben que haxe este ambiente, que veña xente nova, que se, bueno, que haxa música nos bares, no auditorio. Eu creo que iso está ben, é bo. Malandrómena que está soando aquí, xa teñen presencia no Sonar, en Barcelona, en moitos lugares. Tamén é xusto que actúen aquí. Eu acabo de ver al Niño de Elche, me pareceu impresionante e teño ganas de ver mañán pois o que ven, non? A Xoela, a Nacho Vegas, a Tinderstick. Vaya, apetéseme vivilo. É dansol. Quero a Nakiro e ritmo de pandeiro antes que remate roncando nun roleiro. Bueno, pues aquí parece que a xente non quere marchar para casa, pero nos imos escapando, que mañá hai que madrugar, así que boas noites e ata mañá. Bueno, pois xa menceu e aquí estamos na praia do Bao agardando a que chegue Florian Trittel, que é un chico que nos vai a facer unha exhibición de kite espectacular, referente a nivel mundial, campeón de España, campeón de Europa, unha pasada. ¿Es la primera vez que estás en Galicia o ya tienes probado nuestras playas? Esta playa no, pero no es la primera vez, he estado en otros sitios, en Sanchencho y tal, y sí, como otra vez me fascina y tenemos buen tiempo, así que todo perfecto. Empecé compitiendo en barco y tal, y hace solo 4 años que me pasé al kite. ¿Sí? Y a esta tabla en concreto hace menos de un año, entonces cuesta mucho aprender, es verdad, pero con ganas y estando preparado de pegarse tortas, ¿no? Se aprende y al final, después de unos meses, sí se domina. Bueno, voy a pasar por aquí para que veáis las velocidades a las que llegamos y obviamente también un par de saltitos para que sea más espectacular. De tope 40 nudos, así que vamos, más o menos 90 km por hora, 80. ¿Te proteges para el sol, verdad? Sí, fundamental, es lo más importante porque al fin y al cabo estamos todo el día aquí al sol y bueno, el cáncer no quiere tener nadie, así que sempre... Xa sabedes, oídedos que saben, hai que botar crema, a xente do mar tamén, que tamén está o sol, mariñeiros, pescadores, hai que botar crema solar, verdad? Sí. Bueno, te deixamos que vayas vale. Y vamos a disfrutar dese espectáculo. Vamos. Get the flash on my eyes. Yeah, my future bride. Paparazzi all around. Él en masculino, en femenino, Gisela Pulido. Son os mellores, non? O sea que somos uns afortunados os que estamos aquí hoxe vendo a Florian. Por suposto. Parécenos algo diferente ao que practicamos nós normalmente, bastante espectacular porque vemos que colle bastante velocidade. Claramente moi espectacular. Bueno, pois xa coñecemos algúns dos rincóns da Illa de Arousa e algunhas das actividades que tiñan programadas e agora chega o momento de entrar no recinto. Aí temos os de seguridade, que se non nos deixan pasar non pasamos, pero como temos a pulsera todopoderosa, pois para dentro. Hola, chicas. Hola. Que facedes? Pois botando crema, a estas horas fai falta. Pega o sol, verdad? Sí. Contademe, de onde vides? Pois mira, nos vimos de Rianxo. Eu o segundo ano que veño, e elas viñeron máis veces. 2 anos viñamos. Por xuntarnos as amigas e ir dar unha volta tamén por aquí. Pero sobre todo é a fin de semana de vir a Illa de Arousa, que é moi bonita. De Salamanca. Aprovechamos que nos gustaban un par de grupos, sobre todo a Bruno, le gustaba mucho Cooper, y aprovechamos para conocer la isla de Arousa, que nos ha sorprendido mucho. Venimos expresamente al festival, pero bueno, también para conocer la isla. Bruno, ¿quién te gusta a ti? ¿A quién vienes a ver? A Cooper. Sí. ¿Y qué es lo que tiene de especial Cooper entonces? Me gustan sus canciones mucho. De aquí somos da illa. Entonces xa o primer ano es que dime con ganas por non coller as entradas e o ano seguinte dixe non me vai a pasar outra. E aquí estamos. A ver se nos queda a niñera xa para altas horas, pero sí. Aproveitar ben esa entrada entonces. Pues sí. Este ano que a conseguiches, ¿no? Pues aproveitala. Sí, sí. Pasadio ben, graciñas. Chao, chicos. Chao.
Pero si algo hay capital, algo de veras importante, es que me voy a morir y cuando digo voy, es voy. A ver, a vos que vos pasa que quedades na porta do festival? Mira, é que non temos cartos para traballar, non traballamos, non hai diñeiro, non podemos entrar no festival. Pero bueno, o importante é que o mi irmán se casa e hai que celebrar a despedida. Eso sí, el ten a entrada, pero non pasa, queda aquí con nós. E quen é a afortunada que se casa contigo, Jacobo? Gemma, espero está dentro. Ai, sí? Sí, sí. E aquí ti no porta? Bueno, eu fui solidario cos meus amigos, cortín a pulseira e dixen, eu non entro. Se non entran eles, non entro eu. Entre os amigos e o amor, quedas na porta e deixas a muller dentro sola. Bueno, sobra tempo. Empezamos mal. Vamos a remediarlo. Vamos a mandarle unha mensaxe a tua muller, algo para tua futura muller, algo bonito aí. Gemma, te quiero. Desde la puerta, pero te quiero. Desde la puerta, pero te amo. Te adoro. Lo que queríamos era pasar educadamente, colarse. Sí, pagamos la entrada, no, pero queríamos pasar educadamente. Si podemos, si no, damos volta. Vimos de Vigo, é o primeiro festival destes rapaces, están disfrutando moitísimo, sobre todo o que non é a música, todo o que hai de actividades paralelas. Estaba en unha moto de agua que vi que pasé por debajo de un puente. É o de Movistar, estas, bueno, é realidade 3D ou algo así. Bueno, pues esto es un simulador de motos de agua, entonces el chaval o la persona que sube se pone las gafas y lo ve en 360 grados, en 3 dimensiones, simplemente es un vídeo de el mar o una ciudad por la que pasa y ellos lo ven en 360 grados. Pues ha estado genial, mola mucho y pues es algo alucinante la verdad, la experiencia, sí. Por aí temos o stand de Galicia Calidade e vamos a ver que é o que nos ofrecen. A ver se nos levamos algún regaliño. Hola, boas tardes. Temos moita curiosidade por saber que o que ofrecedes aquí. Un fotocall que está a marca Galicia Calidade, entón a xente que pasa por aquí te pedimos que se faga unha foto a suba ás redes sociais, en concreto Instagram, Facebook e Twitter. Os que ten máis seguidores, máis retweets ou máis me gustas obtén un premio, que é a elexir unha noite de hotel para 2 persoas ou un menú de degustación nun dos establecementos de Galicia Calidade, que hai moitos por toda Galicia, e moi bons, por suposto. E logo a foto máis graciosa tamén leva un premio sorpresa, que imos dicir o luns. Ai, que bien! Vos ides subir foto? Sí, de feito está subida xa. A ver, ensínanos entonces. A ver. Aí está a foto. Mira, Cuco. Me gusta Aí, dale me gusta a estes rapaces. Gracias. Veña, solta a cámara, pásalle aquí, como te chamas ti? Iván, pois dalle a cámara a Iván e vamos a facernos unha foto, Cuco, a ver se gañamos esa cea. Creo que nos van a traer algo. ¿Qué nos traes, Iván? Ahí estamos, muchas gracias. Ao final le vamos regaliño. Quedar cando todo ben. Bueno, pois Xoan Curiel, un artista polifacético, entre algunhas dos teus traballos hai discos para nenos. Sí. Como é traballar para nenos, facer música para rapaces? Moi instructivo. Sí, aprendes moito porque o público infantil ten esa cousa directa que o captas ou non o captas, ou lle gusta ou non, está clarísimo. E a mí axúdame moito, a verdade, despois tamén cando traballo para adultos, non? Estamos vendo no Atlantic Fest que hai moitísimas familias que veñen con seus rapaces a vivir un festival. Que che parece que cheguen estos nenos á música? Ben, aparte de aquí, como está tan bonito aquí na Illa da Arousa, ao lado do mar, eu creo que é un sitio moi agradable para estar tamén, non? Esas rimas que de mí. A que temos aí coa guitarra é Silvia Penide, que está agardando o seu turno, porque despois de Xoan Curiel toca ya ela. Vamos a ver se nos fai caso e facemos un par de preguntiñas.
Hola, boas tardes. Que tal? Somos da Televisión de Galicia. Tes un segundiño para nós? Sí, claro. Agardando turno, non? Agardando turno, sí, para probar son e de paso aproveitando para ver o compañeiro aquí, a Xoan Curel. Con ganas do teu momento, de tocar aquí? Moitísimas e ademais moita ilusión, a verdade, poder estar aquí, formar parte de todo isto, con esta enerxía que se nota xa nada máis entrar, perfecto. Os directos teñen algo especial, verdad? Sí, indudablemente, ademais poder estar coa xente, que a xente vexa un poquinho o que faz, tamén un pouco máis distendido, tocar a mediodía diferente, con este sol, mola. E estar na illa, que mellor, non? Sí, a verdade é que sí, a verdade é que eu estou contentísima. Es una canción de amor. Boísimo. Supoño que collendo forzas para esta tarde que nos queda, non? Pois claro. Para xa nun ratiño xa empeza, así que preparándonos. A ela ven, a propósito, a ver a dous grupos. Pregúntalle a ela, que eu veño a ver a calquera, a min dame igual. A ver. Eu quero ver a Nacho Vegas e a José González, principalmente. Ves a propósito por eles? A propósito, únicamente. Hola, bos días. Hola. Que tal? Contademe, de onde vides? De Vigo, primeiro ano. Bueno, eu sí, Ti o primeiro ano tamén? O segundo ano que vimos. Me gustou, sí. E a illa en Seral gusta moito. Por Soel, principalmente, porque lle gusta aos nenos. Sí. Entón vimos un pouco motivado por ver a Soel. Tamén está ben inculcarlle aos rapaces pois o gusto pola música, non? Sí, logo salixirán eles o que lle gusta o que non, pero en principio sí, intentamos. Non vou a Nacho Vegas, primeiro que me interesa é Tinder, esta última hora. Que cada uno ven por unha cousa distinta, o sea que, nada, a pasar o día, máis que nada. A ver quen me conta que ofrecedes, quen se me chega aquí un segundiño? Teñen traballo e que esperar. Hola. Moito traballo. Sí, nosotros facemos tortillas enteiras de grelos, de berzas, de produtos de Galicia, que por eso estamos aquí, e arroz de setas silvestres, todo de aquí. Vimos de uns anos de precociñado e ora a xente quere ver o que se fai e probar todo o produto natural. Pois mira, vimos 1, 2, 3, pois somos polo menos 7, 8, ou máis, 10, por aí. Xa estuvemos onte, moi ben. O recinto está moi ben, o entorno é maravilloso. Eu, pois, que che vou a dicir? Si paso aquí moito tempo. Eles disfrutan tamén da música? Eles, sí. Sobre todo este encanta yo. Sí. A ver, Dani, ven aquí. Dixe che gusta a música. Hombre, sí. Tienes dos que van ao concierto, estar así parados ou bailas e disfrutas? Bailar. Sí, verdad? Sí. Ahí estamos. De Coruña. Sí, venimos las 3 solas y bueno, no sé qué ver. ¿Y por quién vides? ¿A quién vides ver? Pues en general, la verdad es que nos llamaba bastante todo el cartel y bueno, nos apetecía mucho venir, al ser de día y tal, nos apetecía porque es diferente, el entorno mola y bueno, un poco por eso. Por la Atlantic Fest. Dije no en el altar y cuando digo no es no. Fracasé una vez, fracasé 10.000 y aún así alzo mi copa hacia el cielo en un brindis por el hombre de hoy. Como se chama esta cousiña? Chamase Vega. Hola, Vega. Ainda que ela non se chama Vega por Nacho Vegas, senón por Antonio Vega, pero bueno, pero tamén lle gusta. Está que sí. É o seu primer festival. Sí, está de estreno, pero está encantada. Pois ainda non fixo 4 meses. Se está quedando dormida, sin problema. Me encanta a música. Levamos un montón de anos vindo anterior Festival do Norte e vamos, que nos gusta moito, nos parece un festival pequeno, sempre traen moi boas músicas, entonces nos gusta moito vir, vamos. Dixeronos que acaba de entrar Xoel López, así que vamos a colarnos, a intentar colarnos no backstage a ver si damos con él. Vamos para adentro, por aí o temos. Hola, boas tardes. Boas. Tes un segundiño para nós? Sí, claro que sí. A piques de subir o escenario, non? Sí, bueno, ainda queda media horita, pero sí. Hai un montón de xente aí fora que está desexando ver a Xoel, que vivo aquí para ver a Xoel. Que ben. Ti tes moitas ganas tamén de actuar para eles?
Home, sempre tocar na casa pois é perfecto, pero bueno, isto de tocar ás 4:30 é aínda mellor, porque estábamos falando antes do tema dos horarios, non? Que é algo novo, diferente, e que senta ben, polo menos para o que é a miña música. Eu penso que casi diría que é mellor que tocar a 1 da noite, por exemplo. Eu, cando fago as cancións, normalmente de día, entón facelas para público de día, penso que é máis armónico. E que che parece o festival, o Atlantic Fest? Gústame especialmente, diría, como nova proposta, ademais, non? O cartel especialmente bo. Bueno, entendo entonces que quedarás por aquí tamén para ver os concertos dos compañeiros, non? Sí, estaba agora pensando a ver se podo quedar hasta a tarde, porque vin co meu fillo, que ten ano e medio, e, bueno, non sei se aguantará, pero quedarei todo o que poda, claro. Que facedes aquí en primeira fila? Esperar a Xoel López. Gustamos moito logo? Sí, somos moi fans, Xa vímolo noutros concertos e moi ben, moi ben. Hola, chicas. Vexovos moi ocupadas cos móviles. Que facedes? Nada, estamos aquí esperando a que empece Xoel. En primeira fila? Home, aquí é que somos moi fans. Vimos dende Pontevedra, e xa estivemos en un festival en Madrid hai 15 días e non o poidemos ver. Bueno, como ven as festas de Pontevedra, nas peregrinas, pois ainda o vemos outra vez. Ela quería vir máis para ver a José González. Gustache José González? Sí, me gusta mucho. É difícil velo e máis en Galicia, non? Claro, así que non podíamos perder la oportunidad. Ten un bo cartel o festival do Atlantic Fest. Sí, está muy bien, además está muy bien organizado, aquí al lado de la playa, con este día estupendo, o sea que genial. Que pasa aquí? A quen esperas? A Xoel, son moi fan de Xoel, desde fai casi 13 anos que son fan de Xoel, desde que tiña o outro grupo, Deluxe. Sí, a nivel musical foi a raíz da miña forma de ver a música. A verdade que é un plan genial, o festival está genial, é un festival distinto, porque é un festival de día, que non suele ser normal, pero, xa te digo, eu creo que está funcionando ben, é unha aposta arriesgada, porque o festival apostou por un formato distinto, digamos, pero a verdade que é moi guai, genial, estamos encantados. Susurra calmado, nostalgia. Eu que son da illa, gusta meter o festival aquí porque trae moita xente que pode ver o pobo, o bonito que é. Que mellor que estar aquí disfrutando na illa de Arousa, con este sol, con esta perfección máxima. Animos a vir e a disfrutar desta enerxía maravillosa. Me encanta el festival porque me gusta la música, me gusta bailarla. Y es la primera vez que vengo y me está gustando mucho, la verdad. Está pensado para vir con nenos e os horarios pues adáptanse moi ben aos que temos familia, que non só hai que conciliar o traballo, tamén hai que conciliar o ocio, non? Para min, isto de tocar ás 4:30 da tarde e que o festival sexa durante o día, aínda que remate pola noite, pareceme algo moi positivo do festival. Eu creo que non pode estar ubicado en mellor lugar, porque mañán eu penso nadar e ver música, nadar e ver música, nadar, picar algo e ver música, mas non se pode pedir.